fronte, pero viven de fronte a algo fundamental que é a lei do mercado. E dixen yo, está introducida na lei. Vostedes non dixeron nada sobre ese aspecto. E é lógico, pertence ao seu ideario neoliberal. Ben, no artigo 36, ese que regula o acceso aos bens de interese cultural, vostedes esquecen totalmente, por exemplo, o dereito da cidadanía. E en ningún momento, que eu, vamos, despois dunha lectura afondada, non figura a necesidade de que a Xunta de Galicia coordine un completo proceso de accesibilidade universal aos bens considerados máis sobranceiros do noso patrimonio. Falamos de accesibilidade universal. Aquí, cando discutíramos a Lei de Accesibilidade Universal, esas enmendas con respecto que vinculaban o dereito das persoas con diversidade funcional a o patrimonio cultural, dixerase que non. Aproveitamos esta ocasión para facer o mesmo, para vincular, porque non se pode, lóxicamente, non recoñecer o dereito das persoas con diversidade funcional a disfrutar, a coñecer, a recoñecer e a participar no, en todo o que nos entendemos disfrute do ben cultural. Por lo tanto, nos entendemos que vostedes sí que viven de costas a realidade. E a realidade son os dereitos de cidadanía, os dereitos das persoas para vivir no seu contorno e disfrutar do seu contorno. E vostedes con este proxecto de lei o que fan é todo o contrario, introducir bastante máis inseguridade. Mire, no artigo 12, ese que fala do contorno de protección, vostedes rematan dicindo, punto 3, regulamentariamente poderánse fixar. Non figura a obrigatoriedade de fixar criterios para delimitación dos contornos de protección. Non figura. Poderánse. E sabemos perfectamente que cando figura un verbo facultativo, o normal é que vostedes non sigan traballando para desenvolver. O normal é que vostedes se paren aí, simplemente. Poderánse, pero non o van facer. Por qué? Porque iso vai complicar, lóxicamente, a xestión e a protección do ben cultural. E vostedes falan de axilidade, falan de velocidade nesta época tan virtual e rápida para precisamente acelerar un proceso que pode conlevar a destrucción dun ben cultural, como ten acontecido, xa se falou, de noite, de forma sibilina, pois o millor debaixo dos piares dun viaducto, onde un castro desapareceu. Sen máis responsabilidades. Claro, vostedes seguirán dicindo que defenden o ben. Xa o dixo a voceira do Partido Socialista, a meirande parte dos bens inventariados xa un 30% non existen. Por que? Non é posible escoitar autocrítica por parte do Partido Popular a este respecto? Creen vostedes que o fixeron e o fan todo ben? Creen que o que aconteceu co Castelo de Monterrey está ben? Está ben? Pois nos entendemos que non, que vostedes non están facendo as cousas ben. E este proxecto de lei, o que fan vostedes é confrontar. Moitas veces incluso confrontan, normalmente en educación confrontan traballadores. E aquí o que fan precisamente é rebaixar a especialización a unha mera concepto de capacitación ou habilitación un pouco etéreo para precisamente desprezar, en certo modo, a todas esas persoas que se están formando nas disciplinas que teñen que ver con o noso patrimonio histórico, cultural e natural, e que son, curiosamente, esas disciplinas que o neoliberalismo non quere ver nas facultades. Non quere ver nas facultades. E así, coñecemos un proceso de demouca permanente de todo o que é as humanidades nas noso sistema universitario. Se collen este proxecto de lei, e analicen vostedes, señor Román, analice vostedes cantas veces introduce un verbo facultativo, cantas veces introduce un posterior desenvolvemento regulamentario, e verá vostedes que con isto o que temos é desprotección, máis inseguridade xurídica. E con respecto ás emendas do BNG e do Grupo Mixto, compartimos a mesma filosofía porque incídese nos mesmos aspectos cruciais que teñen que ver coa desprotección, coa desgaliguización e coa falta de recursos e medios, que son os que vostedes, desde que gobernan,
pois levan democando das posibilidades de que o ben público, que é un ben patrimonial, sexa o ben de todos os galegos e galegas. Por tanto, como dixen antes, non queda outra que devolución e veremos se ao longo do traballo que se poda realizar, porque sabemos que a maioría absoluta para que isto pase este trámite, veremos se realmente vostedes están en disposición de dialogar e veremos se somos quen de mellorar o que é moi dificilmente mellorable, porque, repito, o concepto ideolóxico, o conceptual, o procedimental, o político, non coincide para nada co que defende Alternativa Galega de Esquerda. Gracias. Pues nada máis e moito gracias, señor Ron. Grupo Parlamentario do Bloque.